Bueno, vasnos participar con outro dos teus poemas, non? Sí. Como se titula? Lareira. Moi ben, pois podes proceder a lectura. Inda lembra o lume da lareira, nado das mans espertas da súa aboa, lume de leña sacada do monte, carballo fendido para acender o fogar. Sen querelo, a extraña morriña nada por aqueles que xa non están. Invade con gris o seu pensamento, tentando prender un lume extinto fai xa moito tempo. O saio a cadros azuis e brancos, cabelos de neve con anteollos pequenos, grandes palabras, amor sen miolos e unha voz que agora asolaga os seus ollos. El pediría máis lume para quentar o corazón, pero xa non queda máis leña, polo menos para el xa non. El querería volver a vela para pedirlle perdón, pero ese tempo foi outro. Ela hai moito que marchou. Quere chover e quere chover, tras os seus ollos xa non podo ver unha lareira sempre prendida como a da casa naquel vivira. Quere chover e quere chover, tras os seus ollos eu xa non podo ver unha lareira sempre prendida como a da casa no que el vivía. Non quiso ser mariñeiro, tampouco mal leñador, pero fendeu 10 carballos para espantar a dor. Sen barco sen barquiña, na morriña naufragou, agora chora perdido, chora bágoas de chumbo. Naquela bella lareira xa ninguén prende o forno, xa non se botan partidas porque as cartas xa queimou. Chora que chora baguiñas, fonte ao seu corazón, xa encheron a cociña e agora afogan a súa dor. Xa marcharon case todos, lonxe da súa visión, remataron as apertas e os lumes da paixón. Corda colgada da figueira, rematada nun nó, mal signo lle predigo a este probe sufridor. Quere chover e quere chover, tras os seus ollos xa non podo ver unha lareira sempre prendida, como a da casa na que el vivira. Quere chover e quere chover, tras os seus ollos eu non podo ver unha lareira sempre prendida que trae o lume que o cantou un día. Bravo! Espectacular, preciosa.